sí. Tuvo ben mentras durou, pero a bella non renovou. Dalle, vai e dalle, dalle, sigue dalle. Moito vicio compartí. Dalle, vai e dalle, dalle, sigue dalle, dalle, vai e dalle. Es una mierda, yo sé. Con tauceño e con queimada tamén. Non a ves moi bien. Todos os traumas hechos escoitei, pero ti es parvo da bondo tamén. Non te ves. No te es perfil y empieza mudando de ropa interior. Manuel Antonio Es una mierda, tu cheto Necho son una mierda, le me cajo. es una mierda. Yo le soñaron muy bien, que Galicia es una mierda, yo sé, que os piñeiros e o lugar outra vez, pracidez, muy bien, a terriña non está no Iron Way, coas maletas e os proxectos de lei do revés. E empezas pedindo un whisky on the rocks e acabas cantando no espazo exterior. Resentidos Son una mierda, Cristóbal Colón, ese de fuera, os irmandiños, son una mierda. os ciclistas de Mos. Se trata de una región con mucha vegetación. Llueve mucho y abundante, y por ello Galicia es poco menos que inhabitable, salvo en verano que puedes ir a la playa. En términos generales, la gente de Galicia es desconfiada y huraña. El gallego es fiel reflejo del egoísmo humano. Según Rosalía de Castro... Oi. Ah, sí, vale, sí que funciona el micro. Somos. E hoxe imos estar aquí un chisco, un anaco, xogando a Dark Souls 3. Xa que onte non puiden xogar, pois xogose. Grazas por cortar iso. Boas, Pedello. E graciñas polo seguimento a
Ringo Rivera, que... A ver. Claro. É que no Streamlabs sí que tiña aquí todas as cousas. Se podía volver a mandar... Podía volver a mandar o... a mensaxe, pero aquí non. Pero bueno, é o que hai. Que tal todos? Como vos vai a tarde? Como vos trata a vida? Tiqui. Tiqui, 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 tiqui. Ai. Vamos a ver cantas veces teño que morrer hoxe. Tiqui, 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 tiqui. En principio, o que puse no título, penso que aí dentro xa está... Bueno, parece que vai a haber que loitar un chisco para poder chegar aí. Pero parece que xa estou ante o último gran xefe. É dicir que estou na parte final xa do xogo. O Ascar. Ui, va. Pantalóns de desertor. Realmente non sei para que me estou matando a reventar a todos estos, aparte para gastar estos. A ver. Saed aí. Se cando chegue onde o xefe, estas almas que estou conseguindo agora non as perder. Saed aí. Tropecei. Tiki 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 tiki. Bueno, así váleme para collerlle o ritmo outra vez o xogo. E que tiña a cabeza un pouco embotada, Iso sí que vos lo teño que dicir. Que guapo son. Guapo non é, pero ten un pelazo. Aí vai. Vamos outra vez. Bueno, hombre, se emocionaron estos. Vale. Estou practicando todavía. Estou farmeando. Que a ver. Le vou facer unha cousa. Porque como non vou ser quen de pasar o boss este a primeira nin de coña, vaime dar rabia perder todas as almas que vou conseguir despois de 3 ou 4 intentos de vencer a todos os bechos. Así que vou ir correndo caraló. E despois e tal xa voltarei. Que aparte de estos son varios, maravilla. Y vaya, vaya, vaya. Acabo de conseguir 15.000 almas. ¿Cómo acabo de conseguir 15.000 almas? Oh dear. Another dogged contender. O sea, algo morreu aí que me deu 15.000 almas de repente. Welcome, unkindled one, purloiner of cinders.
Mind you, the mantle of Lord interests me none. The fire-linking curse, the legacy of lords, let it all fade into nothing. You've done quite enough. Now have your rest. Bien mala pinta, ¿eh? Tengo una pinta de que me vais a poner a andar. ¡Hostias! Au. ¡Uy! ¡Sale de ahí! Vale, sale de ahí. Sale de ahí, cúrate. Vale. Y ahora voltamos. Filho de puta. Gustaríame saber o lore de por qué non é capaz de poñerse en pé. ¿Puedo poñerte a espalda? No, no puedo. Vale, imagino que agora comeza a segunda parte. Ou comeza o combate de verdad. Dear brother, I'm on my way. My brother, unyielding sword of Lothric's prince. Pero este que era como guardaespaldas o algo así. Rise, if Guardaespaldas en galego sería guardacostas. Perdón. for that is our curse. Sí, me está dando mucha coña lo de guardacostas. Eu levo agora para Rancholo. Que o primeiro no insertado o rollo Elden Ring ou que? Vale, parece que a cousa agora vai se poñer seria. Ah, e agora veñen os dous. Dale aí. Filho de puta. ¡Merda! Looks our grave, but you may ¿Qué tal, rest Javi? here too, if you like. Pues ni tan mal, ¿eh? Vale, a primeira parte máis ou menos sinxela. A segunda, bueno, a primeira parte estuvo sinxela. Pois sinxela agora. A primeira vez sempre é sinxela, para min. Despois que a cousa complíqueseme por algún motivo. Non vou pelexar contra todos vos. Filho de puta.
Vamos, solo. ¿Qué me gustaría escucharte? ¿Eh? Las cosas, pero no se puede, parece. Vale, vamos a revisar de... Pero comiendo, pero lecheo, ¿eh? Boas, farón. Pero... joder. No me lances merdas. Sale de ahí. Marks our grave, but you may rest here too, if you like. Que... Eu penso que se fixera un parry, pois a cousa sería máis sinxela. Pero non sei se pode parrear. E non son bo facendo parres neste xogo. No primeiro custoume, pero, bueno, fixose. Pero que neste son... parreando son malísimo. Padreando son a hostia, pero parreando malísimo. Que me deixedes todos en paz. Anda pesados. Bueno. Maravilla. Xa chegar con estos de menos, isto é maravilloso. Bueno, con estos de menos non, porque fago un... Me cago en Dios. O de beber los estos fuera de rango é algo que todavía non... This spot marks our grave, but you may Ay. rest here too, if you like. Vale, ya comenzamos. Boas, feitiato. Xa comenzamos. Bueno, por lo menos sabes, pues de momento teño de sobra para poder malgastar así.
Pero... claro. E é que me pasa sempre. Como... a primeira parte son quen de facela máis ou menos ben. Non de maravilla, porque me segue dando fulano, pero bueno. Son quen de facela máis ou menos ben. O que intento é optimizala, podemos chamalo así. É dicir, probar cousas novas, etcétera, etcétera. Que acaba pasando? Pois que me mata o primeiro por andar a facelo parvo. Me cago en Dios. Primeira vez que cheguei... non, estes cabróns non me deron, A ver, que tamén podería usar a ascua como un estus máis e non valga gastar así ao principio. Mira. Joder. No. A ver. 3 golpes se esquiva. ¡Ah! Vai me dar. ¡Buah! Pero de mucha fuerza de un titán, hostias. Spot marks our grave, but you may rest here too, if you like. Tamén deu a puta casualidade de que esquivei cara onde estaba o tipo. Eu isto dos rayos non o entendo. O que me lance rayos. Luego. A ver. Vai me dar. Bule bucusea de moi, se soa. Vale. También me podía poner algún bufo en la espada, pero que no sé exactamente. Joder, empezamos, ¿eh? Eso me paga. Hostia. Verdad, vale. Vai me dar. Hostia, se me bautizoume. Vaya, para ti. Non sei onde está isto correndo. Veña, teletranspórtate, que sei que vas facer. Ya vaya. A ti. Marks our grave, but you may rest Sempre here mellor
poder escapar cando non ves un inimigo. O carallo que non sabes por onde escapar. É dicir, antes escapei xusto para diante del. Teño que aprenderme ben os combos. É dicir, penso que ataca iso, como dicía Fechado. Ataca normalmente 3 veces e espera. Non te quedaban potes, entendo, non curaches. Sí que me quedaban. O que pasa é que quería alonsarme do seu rango para poder beber, pero non me deu. Que paciencia tedes que xogades os Souls. Eu saquei paciencia xogando os Souls. Eu só te digo, eu teño bastante pouca tolerancia a frustración. Eu paso de ser true gamer. Ti xa mires a true gamers, non precisas máis. En serio deu unha hostia de fora? Vale. Non sei onde está. Marks our grave, but you know what's here too, if you like. Yo sei cheño gamer. Vale, agora estaba intentando facer o parry, pero se xa me custa facer o parry cos macacos estes que andan por aquí, e agora que o fixen directamente foi tirar unha merda un asco. Pero xa me custa facer un parry con estos teñas que andan por aquí, con ese que é máis rápido é imposible. Non sei os Souls porque non quero acabar trasteando o mando, teño poquilla de tolerancia e frustración. Se soy se quiero que gostei moito, pero gustoume moita angustia tamén. Sabes, digo, dicir, eu na miña canle, por os que non estiverades por ali, tiña unha recompensa que era que se pagabades tantos puntos, se xa me dan estes, comeza unha cousa. Podíades escoller un xogo o que eu xogara. E comenzaron a mandarme os Souls precisamente porque sabían que non me gustaban os Souls, que sabían que eu non toleraba os Souls porque eu pasaba moi mal xogando Souls. Electricidade. ¡Valle! Uf, outra tiven. Vai me dar. Tanqueo. Así. Vale. Non sei onde está. Aquí. Sai dai, sai dai. Oh, pero non, pero sai. Hostia.
Isto é o que vos dicía. É dicir, eu esquivo, pero como tipo se teletransporta xusto onde estou eu, xa non me dá. Podo probar que a resina... O que pasa que eléctricas teño dúas. Ah, bueno, teñen destas. A ver. Vamos probar entón. Urna de electricidade. ¡No! Maravilla. Vale. Vamos a poner este. Vamos a probar. A ver se con... Second Life. A ver se con electricidade fago ya algo. Porque penso que o único bufo que utilicei no Souls, sabía eu, foi nas gárgolas. Tiña dous, usei os deus, non me valeu para nada. Marks are great, but you may rest here too, if you like. Tinlle un golpe, algo é algo, non? Saqueille 299 con golpe. Algún lembrades canto lle sacaba de normal? Joder. Van a gastar recursos é a miña pasión. Isto poden ser agora facilmente 2 horas de eu reventando contra unha parede de pedra que vai ser o boss este. Pero facilmente, E a cousa... Joder. A cousa é que non creo que vaya mal no nivel. A ver canto aumenta o contador de mortes. Comecei o directo con 345. Morrín creo que unha vez ou dúas contra estes de fora. Pero bueno, máis ou menos levo case 10. Sabía. Marks are great, but you may rest here too, if you like. Que pasa que en verdad esa dura moi pouco. Joder, levo 37 minutos e xa me empezo a ver do que falábamos antes, xa me empezo a ver frustrado. Porque é o que ten ese tipo de bosses. É dicir, non melloras... É dicir, non tes unha progresión exponencial. É dicir, non é de xogas contra o boss, cada vez o coñeces mellor, e cada vez vas chegando máis lonxe, máis lonxe, máis lonxe, até a que superas. Non. A primeira run, a primeira partida, falo normalmente bastante ben, sácase moito, e a partir de aí todo vai para baixo.
cada vez mátate antes, cada vez o faz peor. Ata que de repente, pois, casi o matas unha vez, despois volves a ir fatal outras 4 ou 5 veces, e así ata que de repente soa a flauta e o matas por pura casualidade. ¡Ay, te! Non te vayas, quédate aí. Marks our grave. Quédate aí que onde os You millos may tamén. rest Está here sequentiño. too, if you like. Ay, Dios mío. ¿Quién carallo me mandaría a min? Hoxe frustroume polo Dark Souls, mañana frustroume polo Celta, ou pasar un fin de semana maravilloso este. Que me deixedes en paz. Uf. A lanza non me reventou porque se puxo a facer a merda esa. Aí tiven un pouco de sorte. Pero Vaime dar. This spot marks our grave, but you may rest here too, if you like. Non vou usar máis a merda esta de rayo, porque cada vez que uso a merda esta de rayo duro menos. A ver. Vamos quitar isto do equipo. Vamos quitar isto tamén, porque de momento non me fai falla. Vou tentar unha vez sen escudo. Aí a dúas mans. En principio, imagino que non me vai ser moi ben a cousa, porque contra este sí que estou usando o escudo, pero bueno. Podo tentar facer iso. Ah, vale, estou gastando a merda esta azul que non teño. Maravilla. Uf. Que ben comeza a cousa. Vedes o que vos dixen? Agora xa ni sequera chego onda el e xa morro antes. Este camiño da vergoña que teñen os Souls non sei se me gusta ou non. Explícome. Por ese fusil. Non me gusta porque é un coñazo. É dicir, facer 50 veces isto sen que te vean para chegar a talí. É dicir, morrer e volver a facer isto outras 50 veces.
E iso obviamente non gusta. Pero por outro lado, sí que é unha especie de iso, de podes replantexar a túa estrategia. Non é iso, seguido bater, senón que tes como ¡hostias! A ver. Claro, é que eu poñeme aquí fora de rango para poder beber. Pero o cabrón ponse en rango moi rápido. Vai me dar. Pero mira para él. ¡Ah! ¡Merda! Estuve decatando que preciso o escudo, porque é o que me dá máis regeneración de estamina. Vai me dar, pecheo. A ver, non estaba facendo mal. Non o estaba facendo mal, agora non a podo liar. Dear brother. Vai me dar. Vai, te vai. This spot marks our grave. Hijo de puta. Rest here too. Voy a poner eso ahí, por si acaso me vuelve a pasar esto. Pero no me jodas, está basado.
chego a ter un pouco máis de estamina aí. Esa estaba. Merda. Agora, lembrades o que vos dixen antes, de que chegas unha vez, case o matas, e despois as seguintes quedas máis lonxe todavía, etcétera, etcétera. Pois isto é o que vai pasar agora. É dicir, céntraste tanto. Bueno, pode ir así. Céntraste tanto no final, de que facer, que erro non cometer cando chegues ao final, etcétera, etcétera, que esqueces todo por o principio. A ver, así estou a dúas mans e teño a merda. Son un pouco máis pesado, mellor do que me gustaría, pero bueno. This spot marks our grave, but you may rest here too, if you like. Ves o que vos dixen? Vedes o que os acabo de dicir? Que pasa que non sei por que non me esquivo aí? Porque eu darlle para que esquivara dinche. Ui, isto non quero malgastar iso. Veña, vamos a lo. Pasar por estos pesados. Vai me deron hostia de atrás. Maravilla. Pa' ti. Pero mira para él.
Vale, sale de ahí. No. A ver. ¡No! No, merda, que me fallas tus ataques a ver. You may rest here too, if you like. Esa gasta o rollo este que tiña de curación máxima. Quédame este e outro máis. Joder. É unha putada que non podo usar máis ascuas durante o combate. Comenzamos, ven. This spot marks our way, but you may rest here too, if you like. Vai ser complicado, Porque estás todo o rato aí a piques a un chisco. Bueno, polo menos parece que por este xa son quen de pasar máis ou menos ben. Dito cal, a seguinte vez vai me reventar un primeiro cabrón que pase por aí. Pero, canto
tan potardo, cabrón, este en... But you may rest here too. Aparte consumiu una. É dicir, perdín a ascua e non a tomou. A ver, ascuas teño 30. É dicir, cheguei aquí con 60, penso. É dicir, non podo estar gastando un ascua por cada vez, porque non teño tantas. É dicir, e o xogo non remata aquí. Vai me dar de cheo. Sai. Son eu parasituchi continuamente. Non sei, en principio aquí non me está marcando nada de erro de pérdida de señal ni nada así. This spot marks our grave, but you may rest here too, if you like. O resto da xente que vai vos ben ou tamén se vai caendo. Penso que lle quito máis así. Eu vexo ben. O sea, a mí polo menos o OBS non me está marcando que se este caendo ni que se estén perdendo paquetes ni nada. A ver así. Joder. Ese ataque fai no pouco.
Tiro ataque de... Joder. ¡No! Marks our grave, but you may rest here too, if you like. Pero bueno, estou vendo que mellor reservo a Asqua para ese cando chegue aí do combate. E listo. De feito, a Asqua iba a tomar, sí. Cando me matou aí, xusto ia tomar a Asqua. Cantas 366, é dicir, levo xa unhas 20 mortes. Bueno, 20 mortes non, porque con este deben morrer unhas 3 veces ou así, pero bueno. A cousa é, se este me está custando tanto, como me vai custar o final do xogo? Porque penso que este non é o final. Ainda me debe quedar boss tocho. Penso que ao mellor o máis mínimo. Di que sí. Pero que vos dixen. Vai me dar un goste por atrás. Cousa que me paso tanto tempo chimpando dun lado para... O sea, que xa non teño estos. Pásame tanto tempo chimpando dun lado para outro que cando teño que pelexar contra él xa non teño estamina para poder darle.
logo esa frecha porque Deus non puxo. Vamos outra vez. Todos os hitos non creo que aguante tampouco moito máis, Onde está? Ben, continuamos. Pero me cago en su putísima madre. But you may rest here Outra too. vez. Consumo ascua, mátame. E desta vez pensaba que iba máis ou menos ben, Xa cando a cousa comeza así, pois xa comezas un pouco desmoralizado. En plan de... Se xa me custa de normal chegar con menos vida. Me cago en bola. Las patitas. Vai-me dar... Vale, dispara este, dispara outro tonto. Marks our grave. But you may rest here too, if you like.
Aí tiña que terme cuidado. Non me quixen curar e pasa o que pasa. Maravilla. Maravilla doble. Joder. Bueno, xa comezamos ca merda esa. No.
Ah, que me trema a man agora mesmo. Nada máis estar mirando as pulsacións que tiña. Me cago en Dios, chaval. ¿15 mortes? Que gastei non sei cantas ascuas. Welcome. Very then. Eso me dá para subir un nivel. Farewell, Ashen One. A ver, cantas teño, cantos precioso? Teño. Very well then. Todavía estou nervioso, Fan me falta 58.000. Xa fan me falta 30.000. Farewell, Ashen One. Maravilla. Aquí non debería haber máis xente. Now, come. Ui, vai facer algo esta. Levoume un guarda de 20, non un guarda de cuarto. Noble lords of Cinder. The fire fades. And the lords go without thrones. Surrender your fires to the true heir. Eso son eu, non? Vai me traizoar a fulana esta, vou facer algo chungo. Vamos a robar agora. Quedan máis cinzas das chamas, Claro, é dicir, eles agora, os 6, dan o poder a min para que me inmole eu polos 6, non? Let him grant death Imagino que a cousa é esa. to the old gods of Lordran, deliverers of the first flame. Antes de continuar aquí, vou reventar a todos os fillos de puta que hai fora. E a ver se hai algo tamén para coller. Porque por aquí non explorei nada. Intenta a dereita. Ah, intenta a dereita, que intente polo outro lado, Seika. Pero hostia. Fora del lugar de tiro. Pois non sei por que o di. Es decir, non hai nada que lle poda disparar, non?
Joder, o que me gustou. Mamá seña querida. Uy, por aquí ¿qué hay? Fogueira adiante. É dicir, se con isto, se este ascensor me leva a un atallo para a fogueira, ia me mosquear bastante, eh? Bueno. De carallo estou? É dicir, este é outro mapa. Este é outro mapa. Anel de Lodric. No, anel de non sei que vermello. Aumento o ataque cos peses baixos. Aí vivo eu normalmente. Moeda oxidada. Escama de titanita. E por aquí imagino que haberá algún boss opcional de estos e tal, ¿no? E todavía teño que ir os sardíns aqueles que me reventaban. Ok, Javi, que aproveita meu. É dicir, ainda me quedan cousiñas que cheirar. Por aquí, safón, joder. Uy. Por aquí. Aquí donde está o fulano es, efectivamente. Sí, sí, joder, sí que por aquí pasei. Por aquí onde estaba o boss ese, e ali adiante é unha fogueira. Vale, é dicir que o único que conseguín foi o ascensor este cara ao castelo. Falando do castelo. Boa sorte adiante. Agora xa podo ir ao carallo ese do mundo pintado, que ponía que tiña que facelo despois disto. No! No, non me pariu. Por 70 mortes. Cantas mortes tiven no primeiro Dark Souls? Unhas 500 ou algo así, non? Isto será bonitas vistas ou algo así. Realmente bonito un cacho. A ver. Vale, os fulanos parece que van ata o fondo e voltan. Veña, vente, cura. Antes de que cheguen os tus coleguillas. Me cago en Dios.
Uf, hai que loitar contra 2 ou 3 destos a vez vai ser... Se xa contra un só xa me costou un chisco. No, joder. Pero non te distraias collendo cousas. Fora. Vale, quédanme... Sé que podo usar... Luego. A ver, que eu quero fixarme en este. A ti. Vamos a loitar aquí arriba, aquí onde me ven mellor a mí. Non te dá la volta, cabrón. Non fuxas. Vente para arriba. Aí. Easy. Vale. E agora, con cuidadiño, vamos a ir reventando a todos estos, porque xa me coñezo que son capaz de perder contra os pringados estos. A ti. Vale. Vou matar a ti primeiro, porque me estás tocando bastante as narices. E agora este de aquí. Ui. Vale.
Penso que non me queda máis. Aí arriba hai uns fulanos, podría ir a por eles, pero esos fulanos sí que me poden quentar. Con 4 frascos destos, prefiro non tentar a sorte. Vou agora ao santuario. 8000 almas debería poder conseguilas vendendo merdas ou incluso consumindo a alma do outro fulano. Así que vamos con calmiña. Aí, o santuario, miramos a ver que podemos vender para conseguir o que preciso. E continuamos. Vale. Ah, A ver, vendemos. Mira, isto vendemos los 4. Trozo de titanita. Así. Escama de titanita. Así. Mira, esa está. Ashen Porque One. agora o que preciso xa non son trozos de titanita, senón que son directamente as lousas, ves? Bueno, para este sí me facía falta unha escama de titanita. Me falta unha lousa de titanita para o Chigatana. Ah, mira, parece sí que precisaba fragmento de titanita. Bueno, xa conseguiré. Preciso outra losa para isto. É dicir, preciso 2 losas para esa merda. Ashen one for the link. Very Subimos de well, nivel. then taken. 60.000 preciso, xa. Eu chegar ao nivel 100. Ashen one. Tiene un cacho de vida que flipas, Pues vamos aquí. En principio, agora aquí sí que debería poder ir, non como antes. A ver. Bueno. Bueno. Ah, que non morreu. ¿Puedo? ¿Puedo para arriba? ¿No? ¿No? Ahí está. Mejora. Vale. La primera vez que vengo aquí es reventaronme y ahora acabo de baixar a todo un batallón de uso. Pero no se mira nada. Por ahí hay un objeto. Vamos a por el objeto. Ah. Qué guay. Uy, lobiños. No chames.
Vedete usare chamar assente. Vale. Hai máis? É un cervo? Non, é outro lobo. Lobiño. É un lobo iso, non? Sí. Lobiño, a ti. Lobiño. E pa ti. Ese es pesado chamar a xente aquí a molestar. A xente está dormindo, ceando. Tiqui, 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 tiqui. Maravilla. Uy. ¡Hostia! ¡Árboles! Lo que me faltaba. A esta non lle fai nada. Todos los que matei, eso me dieron 6000. Vale, la fogueira está ahí. Tiene que podar por aquí. Puedo voltar a fogueira. Esto va a doer. Hostia, ese pedazo lobo que está ahí. Lobo do carallo. Ah, estás ahí. Y... ¡a ti! Vale. Eu sigo escoitando lobos por aquí. Cuidado, cabesta.
No. Tampoco tenía muchos estos para poder andar a forzar. Pero de momento este sitio es bastante raro. A ver, por ahí hay cosas. Vamos a ver qué hay por aquí. Carallo de bicho este. Non sei que carallo de bicho este, pero estou seguro de que non vai ser a última vez que o vexo, eh? Non sei que me dá a mí no fouciño que vos trato despois a todos os huevos del. Por aquí non foi por onde antes pasei. Sí, é dicir, por aí foi por onde antes pasei. Por algún motivo. A miña estamina vai nas últimas. Vale, vou pasar correndo por aquí. Porque esta zona xa pasei, é dicir, non vou a conseguir nada repetindo isto. E vou a ver se polo menos chego ata a seguinte fogueira. Porque tampouco que digamos isto que son inimigos que se os venzo me van dar... Vale, por aquí xa fun. Me van dar a hostia de almas e non. Vale, por acá. É da merda todos. Nada masacre que acabo de facer eu aquí. Mal rollo da secan. Vamos a pasar das árbores. Vamos a pasar fortemente das árbores. E continuamos. Tiki, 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 tiki. Que chulo castelo.
Vale, se o castelo está por aí, significa que ese é o camiño principal. E que isto é para explorar. Vale. Vai dicir que haberá algún camiño que te deixe directamente aí. Vale. Pois mira, xa topei o camiño que me leva ata aí. Pois mira, non atopei o camiño que me leva ata aí. Pero este camiño ten unha pinta de ser para emboscadas que flipas. Ui. Anda. Podría ser unha cova. Aquí, burra por fogueira. Maravilla. Este castelo é un moi castelo de... Lembrame un montón o castelo do Sangreville do Bloodborne. A cousa é, como carallo ese torreón aí? Ah, que por abaixo... Ah, esta escalera non a mirara eu. Pois menos mal que me di en conta. Porque estaba dicindo, eu sei que atravexaron a ponte. Esa merda que acabo de ver... Ui, eu bati. Como a consigo? Se despois non podo voltar. É dicir, non vai haber conexión entre elas. ¿Qué te haces? No sé, podría utilizar. Ay. Vale, en vez de ir para a esquerda, porque eso parece un camiño que sube. É dicir, que sube, non, perdón, que baixa. É dicir, este parece un camiño que nos leva a algures. Vou ir por outro lado. Vou ir cara a outro lado. A ver un momentiño. Xa estou. Estaba mandando unha mensaxe importante. Ui, pero que agora non miro o OBS. Agora sí. Bueno, non te perdiches moito. Subí en un nivel. Voltei aquí, que non sei se estabas nos directos a primeira vez que aparecín. Pero era unha trampiña que me fixeron fulano. Para ir a esa escalera imagino que terei que dar toda a volta por aló. Vale, por aí é por onde está a fogueira. Pero daquela tiña moito nivel, entón viña agora. Era... na Catedral Escura había un fulano. Falei con el, díxome que tocara unha pintura de non sei que era pintura, se xogaches o Dark Souls 1, era un cacho do lienzo dun mundo pintado de Arandiel. Era onde estaba a furra. Ui, o leito do caos. E claro, vin aquí e poña que era mellor voltar despois do castelo de Lodric porque era unha zona con demasiado nivel.
E como o Castelo de Lodre, que é o que acaba de pasar agora, pois por iso volto. O que pasa é que agora penso que estou... Carallo, estou escoitando. Estou por riba do nivel do que tiña. É dicir, os inimigos dame moi poucas almas. Ah. Tamén pasa iso. Ben para avanzar, mal para farmear. Sí, polo menos para... Ui, tacra. Son como pitos mal formados o algo así. Se algo se move, morre. E se non se move, tamén, por si acaso. Que teño que chimpar dende aí arriba. Que tiran cousas. Pois case preferiría que non tiraran nada. Teño que chimpar dende aí arriba para collelo. Cuidado con a esquerda. ¡Oh, Dios, qué susto! Estaba mirando para él, Non sei que me dá que estou agora por realmente un río de sudre. A ver. Pues este fulano, cuidado, Este fulano, cuidado, que con menos nivel... Eu porque me confiei non me curei, pero... Cuidado. ¿Y por aquí qué hai? Porque está aí como un castelo Sammo e tal, ¿no? É dicir, como non rompa de repente a ponte ou algo así. Hostia, ¿este quién es? You Parece look que es to be on latente. Kint, no bell tolls. Oh, no matter. If you've lost your way, now go on inside. Tenía que mirar olor a ver por qué hora hay latente ese... De hueco sea hostia. Ese Pacífico non quere presa.
Podería ser un camiño oculto o gallón a chave. Teño que lembrarme de mercar unha merda de antorcha desas. Welcome to the painted world of Ariandel. I Que am tal, Antón? Frida. Se remata hoxe, que va? I have long stood beside our blessed father and the rest of the forlorn. But forlorn thou seemeth not. Bueno, porque non me biches fai media Ashen hora. one, I know not the missteps which led thee to this painted world. But thy duty is all, and thy duty lieth elsewhere. Return from whence thou camest. I presume it visible to thee. The bonfire, here in this room. A meek and faded. No. Cuidado con mentiroido. É dicir, o que pon no título foi totalmente certo. É dicir, o que pon no título é totalmente certo. No título pon a por último gran señor. E fun a por último gran señor. Eu non dixen que o último... Amor diante. Eu non dixen que o último gran señor fora o final do xogo. Ah, yes. Ours is it. Let this be a remembrance of this. Now, thou'st a place in. Be for should even leave us. Sweep all thought of us from thy mind. Leave, sweep, Por de agora non chegaches a él, segue sendo que... No, xa pasei. leave, sweep. Leave, sweep. É dicir, o último gran señor sabe en fin fai... Que? Media liña. Que falta? En principio, polo que sei, teño agora que... Cara, que merda de baja esta. Enlazar a última chama. É dicir, agora teño do testemunho que se matou. Gran batalla, hostias. Podería ser unha escaleira. En serio? Isto é unha escaleira? Como a outra? Sí, unha escaleira. Haría outro se en plan ben ou como... Eu penso que sí. Pero agora, isto é unha parte que me quedara descolgada, porque cando madera non tiña nivel suficiente para chegar aí. Por eso estou indo agora. Non mereces isto. Pero sí, agora o que teño que ir é a un sitio para enlazar a chama. E polo que sei, imagino que tocará unha última batalla contra non sei que. Supoño. Ui, pensei que caía. Isto vai doar. É que escoitei o... E dixen, isto vai doar. Pero si, a batalla esta última que conseguín... Non o pasei moi ben nela, podemos deixalo aí. Me acaba de pasar. Polo que sei, algo me disparou dende algures. Por un momentiño minúsculo pensei que sobrevivía, Por un momentiño minúsculo dixen, o mellor sobrevivo a caída. Por un momento fun feliz e dixen, o mellor. Pero non. Vale, é dicir, que carallo é eso? Lady Frida and Tarino. Es non sai dos huevos? There is inside the cold stray from the withering flame. Oblígame. There is inside stray from the
ese bueno tuve que acabar matando. Bueno, voy a pasar dos fulonos estos porque total no me fan nada. Y oye, y oye. Y oye. Y oye. Para enseñarme con morras y sea una perrada que flipas. A ver. Descender. Ui. Antón, ti lembras cantas mortes tivera no primeiro? Que eran 500 e pico, ¿no? Porque vou polo camiño. Vale, aquí hay algo que me dispara. Carallo, iso. Es unha catapulta. Hijo de puta. ¿Dónde vas? A ver, para abaixo no me puede dar aquí. No me puede dar ese. Podemos quedar al final, ¿eh? Ah, mira, puedo ir por aquí. ¿Es algún problema? Vale, a ver, ¿qué me eché por aquí? Nombre de verdad de los números de subsahariano. ¡Hostias! Filho de puta, mira dónde estaba. Hay otro. Se reproduce. Este cabrón no va sola, ¿no? A ver, espera. Y que no me da. No, no me da. Vaya aí. Ah, non dinlle. Ah, a que molesta. A ver, un pouco máis para arriba. Un pouco máis para baixo. Toma, mochazo. Pero non te me movas. Non me digades que este non é un game que que pagades, eh? Estoy sacando algo. E se chisquía xogar despois estaba no baño. Ah, no, non dixe nada. Hostias.
Temos que pelear aquí neste recuncho gamer. Ui, batí. ¡Hostias! No me jodas. Batí. Outra fogueira. Son un carangueso congelado. Hurra polo carangueso. Aí lo tienes aquí. A ver, que máis hai por aquí? Isto vai ser unha batalla, non? As margaritas aquí de repente. É como todo demasiado bucólico. ¿Tantos lobos? Tres. Bati. Imagino que o seu sería facerlle un parry, non? Non lle podo facer parries. Pero mira para él. Molaría que podes exportar a tua partida do 1 ou 3 se este enemigo fose ti no primeiro. Como no Timesia, non? Parte con un ataque aéreo. É que ese ataque non o vin nin ver, encima. Non sei onde carallo saiu. Ah, mira, aquí están as miñas almiñas. Non, molestas. E a cousa que como lle collín a espalda 2 veces seguidas, dicen, este vai ser sincero, o carallo.
Fixo moi unha paradiña. Se me extrañaba un bot tan pequeno eso. Realmente sí, ¿eh? Vamos a relaxarnos todos, ¿eh? Tiene los mismos ataques que Raposo de Lume de Academia del Den Ring. Pero no sé. ¿Qué quieres decir? Que Miyazaki aproveita e reutiliza... No, iso non podería pasar. Bueno, voy a facer un último try. Se sabe, pois sabe, se non deixamos xa para luns. Que hoxe xa tivemos un gran xefe. E penso que con iso xa debería chegar. Las con diferencia con esto. Pero último intento. Agora sí que sí, último intento. Penso que se cando está facendo así, en vez de darlle por diante, sabes, intentar acollerlle as costas, sería máis sinxelo. O que estou facendo é practicar moito parry. Bueno. Venga, vamos con subir a un asco. Ya non se diga. ¿Verdad? E agora non me sei un puto parry. Último intento. Vale? O que sí que vou facer é, en vez de usar a asco agora, porque acabo de malgastala de mal xeito, por parvo, o que vou facer é agardar a que me saia o carallo do lobo, en todo caso, para poder usala.
Pero joder, antes hai 4 parres seguidos e agora non me sei ningún. Ah, mira, aquí era onde estaba a torre onde vencimos a Furra. Arandiel, era Arandiel, ¿no? Era Arandiel, a Furra aquela... Joder. Isto do equipo do campeón que é no lore. Non sei, non teño nin idea. Aquí, no primeiro, se non me trabuco, era onde estaba... Iso, estaba unha torre onde na parte de arriba e todo estaba... non se chamaba Arandiel. Que era un medio Furra. Te lembras? Que tiña unha cola... e se volvía invisible na meta do combate e tal. Que ela non quería pelexar. Que ela estaba aquí e non quería pelexar. Só pelexabas e atacabas ti primeiro. Se non dicíache que foras por onde viñeras e que chimparas polo cadro. Joder. A ver, dalle. Eso é. No me sale ahora, ¿eh? No. Eso es, joder. Vale. Vou deixarme de hostias. Vou deixar de intentar facerlle sempre parries. Último intento deste de verdad. Intentando facerlle, en vez de estar facendo todo o rato parries, pois intentando collerlle as costas, que é como mellor podo pelexar eu. Porque por algún motivo saíume 4 veces aí de puta chorra e xa non me saíron máis. Co cal, derradeiro. Sí, xa o luns continuamos. Xa... Falta un lobo. Aí está. Arma. No. Tamén me di conta dese detalle, sí.
decir, polas costas quítolle unha merdeña realmente. Bueno, hombre. No. Lobo, lobo. Carajo de lobo. ¡No! Páralo, páralo. No perdas de vista a fulano este que te revienta de dos hostias. Vale, vale. Eso, Oso de Adalid. Corazón valeroso. Ah, tamén te ocurrirá a ti. Resulta familiar visións de cabaleiro. A ver, preguntaban don polo lore. Vamos a mirar o lore. Non me deron... Aquí. Verdatos, non? Arma utilizado antaño polo campeón das partidas de non mortos, un conxunto especial composto dunha espada ancha e un escudo de león. O campeón continua loitando sen descanso ata que enloqueceu, ao final só o seu pase a un lobo solitario permaneceron ao seu lado. Resulta familiar. Isto seguro que ten un lore detrás que flipas, pero... Aquí non hai fogueira, nen hai nada. Ah, sí que hai fogueira, sí. E agora rebozarse na fogueira. Agora subir un nivel. Escuridades do cuadro. Todo da ponto suspendido. Teño que volver tamén aquí. Porque... onde estaba toda a xudra aquela. Penso que con isto debería chegarme para subir un nivel máis. As for me, very well then hey. Ashen One. E teño para... Igual. Para reforzar o arco, non? Ah, non, fragmento de titanita, preciso. Be careful. Bueno, podo mercalo. Pero entón agora que pasei a inmolación, non? Ah, Pensei que podía marcar máis asco realmente.
Agora mesmo non. Losa e titanita, 30.000 cada unha. Vale, pois paso de embarcar. Eso podo comprar unha. Ashen One, be sure. Tira, eu agora o que debería facer é vir aquí, que é o horno da primeira chama, e facer non sei que. Pero o que estou facendo agora é isto. Pero vámonos deixar xa para o lunes. E realmente, se te digo, non sei. Imagino que faltará algunha batalla máis, porque senón non me van deixar simplemente aí. O sea, faltará loitar contra quen estea apagando a chama ou non sei que hostia. Sabía eu que ti morto non podías estar. Ah, que viñen os colegas. De verdad que... Vaya mano. Sobre la... Boa, Sergio. Chega susto cando marcho. Cementola de merda. Ah, carangueso. Aquí, putazo. Bien, se xogades os dous xuntos, eu paso. Esta filla de puta vai despertar de repente, ¿no? ¿Cómo te coñezo, Sa? ¿Cómo te coñezo, Sa? Non quero xogar contigo. Contigo tampouco. Ah. Hostia, colega. Ey, a ver. ¿Subiste para carallo dun conxuro, simplemente? Peña, con Dios. Carangueso. ¿Vesti? Pues me vale. Vaya. Vaya ahora. Vale, pues vamos a marchar. Sí. Sí. Hostia, veña, que veña máis. Veña, con Dios. Que me imagino que se mato a algún deles me darán un cofre de non sei que hostias, interesantísimo, pero pasándome forte. Vamos aquí. Aquí onde estaba Sudre, onde estaba eu antes. Pero iso, vamos a deixar xa, porque ao final, mira, son as 11:30. Ao final, joder, me pica sempre o nariz. Parece que son de Ciudadanos ahora. Ao final sempre me meto máis tempo do que digo, así que deixámoslo por aquí. Levo, mira, 33 horas, casi 34 horas. Así que, como dicía, deixámoslo por aquí. Vou ver se hai alguén facerlle un array. Ah, pois mira, está Rincón de Daniel.
Pois vamos a facer entón unha raíz a él. E pola nosa parte temos directo o luns ás 10, que en principio non se sabe todavía moi ben que se vai xogar, pero bueno, o luns ás 10 temos un directo con Antón, e despois, a sabedes, toda a semana ás 10 da noite tedes a min aquí xogando Elden Ring, sí, xogando Dark Souls 3, que imagino que esta semana que ven xa remataremos, pero bueno. Así que iso, luns ás 10 da mañá tedes a Antón xogando a algo, todavía non se sabe a que, e o luns ás 10 da noite tedes a min xogando aquí a Dark Souls 3. Así que iso, moitas grazas a todos por ver aquí e estar un aquiño comigo. Deixo-vos agora con Rincón de Daniel, así que xa sabedes, sede felices, portedevos ben, e esas cousas que se din. Eica!